A empresa Fermín Simal iniciou xa as obras de dotación de saneamento no rego da Horta na parroquia de San Isidro de Posmarcos. Trátase dunha actuación que acumula unha demora de 5 anos debido aos numerosos permisos que houbo que tramitar por afectar a estradas de diferente titularidade. Estas obras foron adxudicadas á empresa Fermín Simal por un valor de 137.322 euros e vai a ser financiado polo Plan de Obras e Servicios da Diputación do ano 2017. Estas obras veñen do ano 2017 porque sufriron un retraso importante debido a que hubo que solicitar os diferentes permisos á Diputación, porque esta estrada é da Diputación, a autovía tamén, porque pasa por aquí preto, e a Augas de Galicia, que temos aí diante un regato. Ademais de dotar de saneamento o colexio e o campo de fútbol de Cadreche, a actuación supón o primeiro paso dun proxecto máis ambicioso que permitirá levar o servizo aos distintos núcleos da parroquia. É unha obra importante porque chega hasta aquí solamente a dar servicio a moi poucos veciños e veciñas, que a Rego de Horta, aínda que si vai a dar servicio ao colexio e ao campo de fútbol, pero que vai a ser o primeiro paso para chegar a conectar o resto dos núcleos da parroquia San Isidro. O propio núcleo de San Isidro, a Conga, e todo o que falta de aquí hacia arriba, digamos. Por lo tanto, unha obra importante e que se continuará xa sen demora a seguinte parte, vale? Que temos xa tamén orzamentada co POS 2018 e que nos servirá para levar por fin o saneamento a todos estes núcleos que mencionaba antes: Rego de Horta, Recosta, San Isidro, a Conga. O importe total destes proxectos ascende a máis de 630.000 euros.